Estou lendo. Estás lendo o xornal? Sí, estou lendo o xornal, Andrea. Sí, estou lendo o xornal. Para que así poder debatir co alcalde. Non tiña que ler. Pero non tes que ler o xornal para debatir co alcalde, home. Porque co alcalde podes falar cando queiras e cando che dé a gana. Ai, sí, sí. Pois o que quero falar co alcalde de contos, sí, de contos e de algunhas cousas máis. Mira, imos facer unha cousa. Como lle tens que dicir tantas cousas ao alcalde, vamos facer unha lista. Que che parece? Sí, tú vasme dicindo, e despois convocamos unha reunión. Unha lista, anota. E convidamos a Fernanda e a todos os... Sí, a Fernanda, Sí, a todos os da mesa. Fernanda. Pois veña, Sí, dime sí, cousas. a ver. Que queres falar con ele? A ver. Sí, alcalde, que proíba os deberes do cole. Os deberes do cole que os proíba. Bueno, o alcalde Milagre non vai facer, Pero eu anoto, prohibir os deberes. Que máis? Sí, e que faga que papá e mamá pasen máis tempo conmigo. Bueno, alcalde. Vale, xa el vai falar con todos os pais, me parece a mí. Bueno, eu anoto. Mais? Sí. Que máis? Unha boa. Sí, alcalde, que acabe coas guerras. Pois, o meu alcalde non é un super-home, non sei, pero eu anoto. Anoto todo. Que máis? Sí. Sí. E por último, chupetas para todos os nenos. Sí, chupetas. Todas. Chupetas. Anoto. Mira, eu creo que xa, Xa non poñemos nada máis. Vale. Agora, se che parece, convocamos ao alcalde, a Fernanda e a todos que veñan ao noso festival en Pontevedra, o Festival das Núbedes. Que non o perdan para bebés e familia, vale? Un festival de artes escénicas. Viña, pois dille a todos abur,